E a Xunta vende ofertar 1.809 prazas en 12 campamentos de verán na provincia da Coruña. A proposta de actividades inclúe campamentos de verán, campos de voluntariado e, como novidade, minicampamentos de 5 días. A Xunta presentou esta semana a campaña de verán para o 2020 que baixo o nome O verán que necesitas pon a disposición da mocidade 1.809 prazas en diferentes actividades e campamentos de verán na provincia. A proposta de actividades que comezarán na segunda quincena de xullo e se prolongarán ata comezos do mes de setembro inclúe campamentos de verán, campos de voluntariado e, como novidade, mini campamentos de 5 días de luns a vernes en establecementos turísticos. O prazo de solicitude abriuse o martes, ten unha duración de 7 días hábiles. Entre as novidades deste ano está o incremento da variedade de actividades con campamentos de cociña no Centro Superior de Hostalería de Galicia. Realizaránse actividades novas en Aldea do Couto, Albergue de Mazaricos, Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ferrol e no Albergue Albarella. Un ano máis poderán participar todas as mozas e mozos galegos con independencia das súas capacidades ou necesidades especiais. Lémbrase que existe unha convocatoria específica para persoas con discapacidade de entre 11 e 40 anos, dotada este ano con 132 prazas. Este programa pretende agradecer a nenos e pais o esforzo realizado durante os últimos meses do confinamento. Baixo o nome O verán que necesitas, esta campaña permitirá darlle ás familias un servizo de conciliación, atendendo sempre ás medidas de hixiene e seguridade que require a actual situación. Por iso, esta decisión foi consensuada co Comité Clínico, o cal ve viable a súa realización sempre que se garantan as medidas establecidas polas autoridades sanitarias, como a redución do aforo nas instalacións, permitindo o distanciamento de 1,5 metros, reforzo de persoal monitor, que permitirá traballar en grupos máis reducidos e incremento de medidas hixiénico-sanitarias. Estarán tamén activos o campamento Natureza xunto ao mar de Porto do Son, cun campamento náutico e de aventura, e o campamento Candilesas no campamento de Espiñeira en Boiro, cun campamento de temática teatral e juvenil multiaventura. Rematamos neste primeiro bloque informativo. Damos paso agora aos deportes.